E despois tiñas, un boi ou unha vaca, labrabas unha finca, ou os arados eran arados de dúas rabizas desas. Eran arados que chamaban de rabizas, que era por onde se collía a madeira. Uh-huh. Despois algo tiñan o que araban, entón aquilo era de ferro. As rabizas son por onde se agarraban? Exactamente. Sí, vale. As rabizas. Despois tiña aquela parte así, non? A desiante, cara que iba arando era. Despois entonces xa viñeron os de ferro. Chamaban os de pica-pica. Que tiñan xa dúas rodas. Despois xa viñeron os de dúas rodas, que eran feitos en Vitoria. Ajá, nas condicións da lá. Viñan do País Vasco, viñan pa aquí. Entón, aqueles xa labraban ben, porque eran pesados. Eran pesados, eu me pego con eles tamén, Eu tiña. Pero seguían sendo tirados de bois ou de vacas. Primeiro eran bois, pero claro, o boi non daba ganancia ninguna. Depois, entón, cando empezaron a comprar vacas, porque a vaca ainda che daba leite, ainda se aproveitaba, ainda che daba un touriño para vender, é que era do que xente a mellor vivía. Un terreno pequeno, por exemplo, ao pé da casa, para poñer aí 4 cebolas e tal, como lle chaman? Eido. Un eido. O eido é, por exemplo, un eido xa é un sucalco grande, un sucalco, dices. Xa un cousinho pequeno, ten aí un sucalquiño. Vale. Un sucalquiño. Se é máis grande, xa é un eido. Si, ou unha abeixa grande, por exemplo, hai boa abeixa tal. En todos os sitios teñen montes abeixas. O eido quer dicir máis un sitio cerrado. No, pero no, eu quero saber todos, os terrenos máis grandes ou máis pequenos, claro, ten distintos nombres. Un pequeniño, por exemplo, dicen un sucalco. Un sucalco, sí. Uh-huh. Un sucalco. E se é un pouco máis grande? Se é grande, por exemplo, dices, ai, unha veiga tal ou unha veiga cual, todos teñen un nombre, non sabes qual vale. Nombre? A bebereira, a quinta... Claro, cada unha ten o seu tal. Sí. Uh-huh. Pero se é pequeniño, un sucalquiño, ali, vamos, ali por algo naquele sucalco. Vale. Da igual que esteña cerrado ou que non? Sí, é igual. Se é pequeno, un sucalco. E se é máis grande, se é para poñer millo, para poñer sí, tal, se é unha veja tal ou unha veja cual. Moi ben. Claro, os que son cerrados xa son cerrados. Os que non están cerrados, como se sabe onde acaba un e onde empeza outro? Hai marcos. Hai unhas pedras que chámanlle marcos. Sabes o que? Marcos son os nombres de personas. Sí, bueno, pero si, sí. Pero non está Berlín. Berlín ten uns cos outros. Son claro. Unhas pedras que xa puñan de todos os tempos atrás. Por exemplo, isto aquí é meu. Uh-huh. E isto é teu. Antón, por este linde, aquí poñan unha pedra desas, moi enterrada. Unha na cabeceira, ao mellor unha no medio, xa moi largo, e outra no fundo de todo. Uh-huh. Antón, si xa sabes que pague lá de túa, e peste lá de miña. E iso ainda existe hoxe en día? Ah, vale, hoxe en día isto está todo mal, porque anduveron os do catastro por aí cos proaire, me fixaron todo mal. Normalmente esas cousas do catastro están... Fixaron mal, porque non está. A mí, alá, onde agoriña, onde estuveche tú onte, me dan. Eu teño alá veixas ali, porque son dali, a mí nun sitio que lle chamo os carayetes, pois ali, entre meus primos, a Teresa, eu, Canela, tal, sobre 5 ou 6 mil metros, pois pixame tudo a mí. No catastro? E mil metros. E eu podo ter mil... Non, ali hai máis, 1500 ou 2000 metros. E para bajar a contribución... De momento, por aí xa non se paga. Por aquí non pagamos, ainda. Aquí pagamos 4 euros cada ano. Por aquí, por as fincas, non se pagamos. Pero por aquela xa non me veo nada. Para o día que veña, imagínate tú. Como eu faço para... Está todo mal. Para deslindar iso. Ah, é, para se queres agora polo ben, tens que chamar un perito... Como lle chaman... Sí, un... Sí, para que che deslinde. Un perito de monte, si xa deslindar. Un agrónomo, un eso. Bueno, non, non deixo estar así. Vaya follón. Pois sí, pois existen ainda hoxe os marcos eses. Pero existen, muchas veces existen. E un terreno que queda... Normalmente traballase, pero... Un ano pa outro deixes a descansar pa que volva a ter forza. Deixáchelo de monte. De monte. Ah, mira, aquela vez está de monte. Que son para as abellas ou para as vacas. Sí, 90% está de monte, aquí. Sí, está de monte xa. Sí, tamén era o que me falaba monte Alejandro e Manuel e tal. Que non era rentable. Non, porque compensa. A xente se ten un traballiño, non vai deixar o traballo para traballar. Pois é bosque por todo lado. Bosque por todo lado. Porque... Entón, xa que falábamos, os terrenos están abandonados. Claro. E tamén non están protegidos polo Estado. O Estado manda medidas, que fixeran unha parcelaria.
Porque isto, tú crees que é normal. Tú un ganaco por lá, outra por lá, outra por lá, botas o tiempo a mí. Eso non é, é que non hai nada na, non hai nada na cabeza. O que pasa é que todo, eu polo que sei, todos os intentos que houve de concentrar, a xente non cede, non cede. Claro, se este xa non di que non, xa se fastidiou todo. Aparte diso, estes terrenos aquí nosos son moi, nunca eres montañosos, pero moi aquí moi alto e moi baixo, non hai así, non, se for lle niño. Se un sitio llano, mellor para parcelar. Sí, pero bueno, eu tamén estuve por aí por Castilla, tamén facendo estas sí, preguntas e tal, non sei que. E tamén teñen problemas con eso da concentración. Sí. Que pasa? Que ali, mesmo sendo pequenos, son cachos máis grandes sí, aquí. Sí, por lei hai expresión. O que menos pode meter un tractor. Sí, sí, aquí sí. Hai sitios que... Que nada, non botes, por favor. É menos pajarme. Sí. 50 ou 60 euros o tractorista. Sí, para pagar os regos de patata. A dos e decimos unha cosa. Pois dicir unha cousa, mira, aquí hai un 90% do terreno que está todo de monte. E o que se vai, o que se bota agora, é gracias aos vellos que ten as pensións. Uh-huh. Que van pagando a un tractor a calquera, para fazer misto, para aquilo. Pero se non fose iso, xa estaba todo. Si, sí, ou para rozar e tal. Si, sí, para limpiar. Vai me pasar aí a desbordadora e tal, dejanas aquilo. Si, si, ali na miña aldea é a mesma cousa tamén. Vamos ver, algunhas frutas. Este é a mazán, a golde, non? Mazán. Mazán. E a árbore, que as dá? Maceira. Maceira. Ese tamén, depende do sitio, pode ser maceira, mazanceira, maciñeira. Aquí é maceira. Maceira, sí. E esta? Este é a naranxa. É a naranxa, naranxeira. E cada unha das partes da naranxa? Tetos. Tetos da naranxa. O teto da naranxa. Esa é unha palabra moi de aquí tamén. Sí, señor. Ese é a cereixa. Cereixa? A cerdeira. Cerdeira. Ah, vale. Porque xa teño escoitado tamén... Cereixeira. Sí. No, pero aquí decimos cerdeira. Cerdeira. Moi ben. E o que ten dentro duro... A pipita. É a pipa. A pipita, non decimos a pipita. A pipita. Pipita. E se un pexejo, por exemplo... O pexejeiro. Sí, pero o de dentro. A pipita tamén. Tamén é pepita. Sí, vale. A pipita do pexejo. Por exemplo, dunha mazá ou dunha laranxa. As pepitas. Son pepitas tamén. Sí. E da uva? Tamén pepitas. Tamén. Vale, moi ben. Porque hai quen chama, bueno, jarriña ou sí, tal. Sí, no, aquí é pepita. A cereixa e tal. Estas. Estas son castañas. Uh-huh. Castiñeiro. Castiñeiro. E esta? Esta é a noz. Noz. Noces e nojeira. Nojeira. E cando ás veces ve unha noz que xa se ve que non ten peso e tal... É que está podre. Está podre. Ta. Bueno, aquí oliveiras e sí, aceite... Sí, hai pouco, aquí aceite non. Enxertar, xa falou enxertar, antes de enxertar, sí. Non sei que... Eu enxerto tamén. Preguntáxeme da castaña. As castañas, tal, os enxertos, é este... Que queres así onde hai humedad? Iso é musgo, é musgo. Ah, musgo. E outras, hai outras que crecen así onde hai humedad? Espera, oi. Eu sempre as teño ordenadas, non sei porqué, o teléfono descolócame as fotos. Ai, estas son, nós chamamos de parajos. Sí. Parajos. Sí, son setas desas. Sí, sí, a todos eles. Sí, parajos, sí. Parajos. Sí. Moi ben. As que son venenosas. Hai de moitas clases, iso hai de moitas clases. Despois, estas xa falamos antes, que eran as fentellas. Si, sí, os fentos. Ah, non, son fentos. Fentos. Ah, vale. Entón, fentellas foi noutro sitio que escoitei. Fentos. Son fentos. E outro, que é unha planta así... Ten uns cousos fininhos e cheira moito, como anís, un cheiro así... Ah, fiuncho, ha de ser o fiuncho. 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 Fiuncho, sí. Cheira como anís. Es un botaflor. Bota, así. Este. Ese fiuncho. Ese fiuncho. Entonces este está... Outro. Este... Vale, vir o romaniño. No, o romaniño non o teño. Non tens? Sabes que é o romaniño? No. Romeu, será o Romeu. Romaniño, chama aquí. No. O Romeu é o Romeu. O Romeu, ou seja, o romaniño. O romaniño é iso que hai pela beira do río, que bota unha florcinha. Sí, sí. Que teño aí. Sí, que soy. Sí. Pero non traes. Son así cousas máis xerais, máis conocidas. Sí, que non hai moito. E moitas veces, claro,
o cuestionario podía ser máis largo, pero... Non hai moito diso, non. Esta é es a ortiga. É a ortiga tamén, é coñecida. Hai un arbusto, pasa que aquí a foto non é moi boa. Estes non son xestas? Ah, pois son. Xestas. Pois, hai persoas que nos costa recoñecer, usted a primeira xa dixo, pois son xestas. Sí, señor. Vale, entonces esto... Ui, teño de incope. Esto xa o teño cuberto... e o que botan... Esas cousiñas que botan... A flor da xesta. A flor da xesta. A xesta hai de varios colores. Hai esa que bota a flor amarilla e hai que bota a flor blanca. Que teño aquí, pasa que non se ve nada ben tampouco. A esta, sí. Tipo así. Ay, ten un nombre específico ou no, a xesta igual? A xesta. A xesta. Vamos cos animales, vamos falar entonces das plantas. Ou, bueno, do campo. Imagino que ao largo do ano había unha serie de traballos, ¿no? Que é como un ciclo. Sí, entonces, cada época. Claro, entón como se facían eses traballos. Agora, por exemplo, polo que me contan, podar e atar as viñas. Sí. Despois, que máis? Primeiro, podas. Despois, atas. Despois ven o tempo de sulfatar. Que tens que sulfatar, eu que sei, o chicho ás veces dá a des mar de sulfato. Sabes o que dí? Non decimos mar de sulfato. Sí, bueno, cada sulfatar unha vez se pasa, sí, sí. Despois de sulfatar, ven vindimiar. Cando é o posto madura. Vindimias, e falo viño. Pero iso era para finales de setiembre. Sí. Un pilón. Un pilón botaba o sulfato. Non sabe o que é un pilón. Un pilón feito de ladrillo. Antes paraba o sulfato nas viñas. Casi en todos os sitios tiñas de ladrillo, facías un coso redondo. Un depósito. Un depósito sí, redondo. Para guardar as llanas, para ali dentro facían o sulfato, porque era o sulfato de cobre, deste de pedra. Con auge e con aquel sulfato. Claro, antes o sulfato viña en pedra. Eran pedras. Ah. Tiñas lo que por, si arda a la mañan, tiñas coxe por unha agua a derreter. Para que se desfixera aquela pedra, cobre. E a cal tiñela que queimar tamén con ajo. Viñan así pedras de cal e tiñela que queimar tamén. Sí. Para despois facer o sulfato. Daquela a mellor con tres mar de sulfato xa era suficiente. E agora tens que dar 7 ou 8. Pero hai moita contaminación. Claro. Isto. As uvas. Sí, pero todas xuntas forman un cacho de uvas. Cacho. Un cacho, non é gacho, é un cacho. Cacho, un cacho de uvas. Vale. E cada unha delas? Unha uva. Un bajo. Un bajo de uvas. Un bajo de uvas. E cando se quitan os bajos, o que queda? Cangallo. O cangallo. Moi ben. Entón, isto xa está. E como é terra de viño, pois teño que preguntar, como se facía o viño tradicionalmente? Sí. Pois o viño, estaba xo a falar antes, vindímiase. Sí, algo xa falamos, sí. Vindímiase. Antes, bótalo, tral os cestos de uvas, bótalos para dentro dun barril. Nós chamamos dun barril, unha vasija desas, de madeira. Non estaba mirando que si, sí, ten un barril de madeira, teilo na bodeja, sentado en riba dun pau, non? Que teña unha altura así máis ou menos, que dá esta altura do chan. Para despois poder meterlo o cabazo de baixo para sacar o viño, cando se saca, non? Entón tens aí o barril, veis por cesto e botalo dentro. E despois, arremangaste ben, lava ben os pés e písalo. Remangaste? Antes había desnudos, de aquí para sí, baixo. Si eran barriles moi altos. De aquí para baixo. Se si había barriles moi altos, si, sí, tiñase que desnudar. Os homens, que pisaban eran os homens. A mí era un depósito que levaba 1000 litros. Ah, máis de 1000 litros, chichos, máis. E me dabase por aquí por o peito. A todo iba a mellor 3 ou 4 homens para dentro do mesmo barril, pisar. Desas tinadas grandes. A todo iba, pisa. E despois aquilo, pois, botaba mellor 8 días a ferver. Todos os días tens que botar de bajazo abaixo con un pau que ten así 3 ganchos. Pois non colle vinagre. Entón, claro, botar o bajazo abaixo, que metelo para baixo para que non colle vinagre, porque se queda o bajazo arriba seca, seca e colle vinagre. Estropease por culpa de... Estropease o viño.
Entón, todos os días, a mañan e a noite, tiñes que botar o bajazo abaixo, despois como é ferme, volve a vir arriba, pois a noite outra vez para baixo. E así durante os días que o tiñes ali. E despois nada, cando se ando que mires que xa casi para de ferver, porque cando ferve, cando o bajazo escube para arriba. Cando mires que xa non oís ferver, entón, só sacas. Entón, claro, meterlle un billón deses, unha villa desas grandes, e nada, metelo que abaixo debaixo, vas sacando, e vas botando para un barril que te xa preparadinho, ponho o funil, e ala, está dentro do barril. E ali queda, pois, ao mellor 4 ou 5 meses, hasta que despois o trasejas dese para outro, porque sempre que queda borra no fundo, non decimos borra, sabes? Aquel... O pouso do viño. Entón, para que non este encima diso, trasejalo para outro barril. Sabes? Uh-huh. Eso era antes, sí. Porque aquela borra estropea o viño. Claro, se bota, por exemplo, ven no inverno que hai tormentas, e cando hai moitos tronos, iso fan envolver o viño, sabes? Revolven iso. E iso fastidia o viño. Entón non pode estar todo o tempo enriba desa borra. Entón, trasejalo de aí para outro, entón xa queda o viño. E aquel ao fondo... Eso é por lavar o barril e tires coa esa porquería. Esa era antes. Antes que dixo. Ahora nada así, ahora se tú claro. Distinto. Bueno, ahora, pero él está a ser sí, las sí, cosas de antes. Sí, sí, sí. De antes era así. Antes era todo así. E co bajazo? O bajazo despois collíamos, metíamoslo na lajareta, chamas a lajareta, donde exprimes o bajazo, exprímelo pa... Ainda che sale bastante viño, porque o bajazo, claro, sale ainda con viño, non sabes? Tú sacas o viño, pero o bajazo que dá ali é que dá ainda moito viño. Claro. Entón, vas con o cesto, vas botando dentro con a lajareta, que tens, ali exprímelo, e saca ya mellor un par de cabazos ainda de viño. E depois aquilo, empillábalo, por exemplo, se tiñas un barril pequeno, xa así algo bello, pois bótalo ali dentro, e cálcalo ben, cálcalo ben, iso era como se facía antes, calcabas, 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 despois, cando terminabas, por riba puñerlle follas de viña, as follas das cepas, das videiras, puñerlle as follas todas por riba, e despois botaballe salón. Desa unha terra que lle chaman, que é así como a barro, sí. Unha para terra... Para que non entrou aire. Para que non entrara o aire, sabes? Se entrou aire, que... Primeiro ponte as follas todas, e despois botaballe unha capa daquela terra por riba, terra pero así de salón, non sabes? Unha terra desa que parece de como xa, la renta. Botaba que por riba que era para que non entrara aire, para que non colle vinaje. Claro, eso sei que queda tapado. Claro, sí, e despois cando o aguardienteiro xa pode facer, dice, a cama vas a aguardiente tal día. Entón, saca lle esa terra, saca lle esas follas, métela en cestos ou en sacos, clévala a la aguardiente. Que aquí no vos escafean de vades, aquí no Freixo, aquí no Freixo non fan así, aquí no Freixo deixan un bagullo dentro do viño hasta tarde. Bueno, pero nós non estamos no Freixo, estamos aquí sí. Sentados. E non se estropea o viño no padar ali? Non, aquí fai moito viño, en esa zona. Sí. Bueno, pero non sabemos como fan ali. Aquí facías así. O sea, sí. Que tamén en cada sitio se sí, tiene unha maneira de facer as cosas. Nós facíamos así, desa maneira. Se vas por aí se che dirán como era. Sí, sí, pues, cada sitio sí, tamén unha súa. Sí, señor. Moi ben, e o que lle gusta moito beber, como lle chaman? Borracho. Moi ben. Antes...